Bo día a todas e a todos. Antes de comenzar coa orden do día desta sesión extraordinaria en sustitución da ordinaria do mes de agosto do Pleno da Deputación Provincial que se vai a desenvolver hoxe día 10 de setembro do 21, imos ler unha declaración institucional acordada por toda a corporación, polo tanto, no nome de todas as deputadas e deputados de todos os grupos políticos, en relación a nosa posición en contra do peche de oficinas bancarias no rural e a favor da prestación de servicios bancarios presenciais básicos. A declaración di así: a Deputación de Pontevedra, na defensa do interese xeral da provincia de Pontevedra e moi especialmente dos concellos rurais de menor poboación, entende que as oficinas bancarias prestan un servicio presencial básico, un servicio imprescindible no territorio rural, onde abunda a poboación de avanzada idade sen as competencias dixitais necesarias para opear dende os portais de banca electrónica. As oficinas bancarias son, en moitas ocasións, o único recurso ao alcance destes grupos de poboación para xestionar as contas das que son titulares. Cada vez máis concellos van quedando sen sucursais e, por tanto, sen atención cara a cara nun proceso que ven a acelerar exponencialmente unha tendencia xa iniciada e que eu creo que non teño a declaración finalmente pactada. Creo que teño anterior, discúlpenme. Vou a seguir leendo, pero teño que borrar unha parte que non estaba acordada e hai que ler a que estaba acordada. Cada vez máis concellos van quedando sen sucursais e, por tanto, sen atención cara a cara nun proceso que vai acelerar exponencialmente a perda de servicios. A provincia de Pontevedra non é allea a este fenómeno de desertización bancaria que causa unha profunda preocupación e un unánime rexeitamento compartido por todos os partidos políticos e, sobre todo, pola veciñanza, que reacciona con indignación e impotencia. Soutelo de Montes, Forcarei, Seixo Marín, Vilaxoán e Carril Vilagarcía, Carballedo, Cerdedo Cotobade, Panxón Nigrán, Campo Lameiro, Campelo Empollo e Corvillón Cambados. Son as últimas pezas nesta cadea de peches, pero de seguro non serán as últimas se non se toman as medidas necesarias dende os poderes legislativos. A Deputación de Pontevedra, que forma parte da Administración local e, por tanto, carece de potestades legislativas, quere dar a voz de alerta e instar a todo o mapa institucional a sumar esforzos para reverter esta deriva na que os intereses das persoas quedan deturpados pola voracidade dos intereses empresariais. Poñémonos a carón de todos os concellos da provincia afectados. Expresamos o noso apoio e solidaridade coa veciñanza dos povos, municipios e comarcas afectadas e animamos a todos os actores políticos interpelados por esta situación a adoptar as medidas administrativas e reguladoras necesarias para manter unha atención bancaria digna, entendida como un servicio esencial en todo o territorio rural da nosa provincia. Esta é a declaración acordada polo PSDG, o BNG e o Partido Popular que queremos elevar ás administracións competentes para tomar decisións, porque consideramos que realmente hai unha verdadeira alarma social, sobre todo naqueles povos de menor poboación, rurais, que teñen unha porcentaxe moi alta de persoas maiores que precisan de esa presencialidade. Eu quero agradecer moitísimo aos tres grupos políticos que tiveran acordado esta redacción conxunta e pido disculpas aos grupos por ter comenzado a ler a que todavía non estaba acordada, sendo acordada esta que acabo de rematar. Así que moitísimas gracias a todas e a todos. E agora xa comenzamos coa orde do día. Este vai a ser, sin dúbida, un pleno moi breve. No mes de agosto, a maioría das funcionarias e funcionarios collen as súas vacacións, que
un dereito inalienable, por certo, fundamental e moi necesario, e, polo tanto, hai moitos asuntos que van a vir para o pleno ordinario de setembro que non foi posible técnicamente de los informados. Polo tanto, comenzamos. Na parte resolutiva, no punto 1, aprobación inicial do proxecto de mellora de seguridade viaria na EP 2502, Cerquido, Ribadelouro, en Tui, e expediente de expropiación. Algúnha intervención? A sometemos a votación. Votos a favor? Ah, non vira, perdón, señor Mosquera. Sí, dígame. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Precisamente polo motivo de que o pleno é breve e hai sempre asuntos que van quedando de tratar en pleno, creo que é un bom momento para facer unha reflexión que pode ser conxunta dos dous puntos que temos, non? Vamos, as actuacións de urbanización ou de mellora, en zonas máis ou menos urbanas ou do núcleo rural sempre foron bastante conflictivas, se eternizaban no tempo, facías un tramo, facías outro, e agora hai unha reclamación, entrou outro día unha reclamación dunha veciña de Vilaxoán, de Vilanova, perdón, porque ela cedera, o do lado non cedeu, o do lado fixeronlle un muro final, a ela non lle fixeron, cousas así, non? Cousas que se foron facendo así, e máis. O propio presidente desde o 2003 ou 2015, Rafael Luzán, ten expresado neste pleno, ten expresado en privado, que as actuacións nas estradas provinciais, pois, a veces se avergonzaban, porque empezábase, non estaban os terreos a disposición, non había ningún criterio de actuación, íbanse facendo a cacho, según se podía, e, ademais, hai algunhas que... Eu entrei aquí hai 30 anos, como xa sabedes, e xa, cando entrei, xa estaban a voltas e ainda seguín hoxe. Ainda seguín hoxe por esta maneira. Bueno, aquí estas cousas son lentas, se pretendeu poñer, digamos, unha liña de traballo de que as actuacións, cando se fagan ben, se hai que expropiar, se expropie, despois hai que transferilas, os concellos son os que teñen o día a día de que se levantou unha louseta, de que se non a papeleira tal, o que sexa, polo tanto, pois é a súa competencia, axúdase e faise dunha maneira ordenada, planificada, metódica, e que dá como resultado pois obras que creo que das que todos e todas podemos estar orgullosos. Non vou citar aquí as que se fixeron, pero bueno, o Rocafor, ou a de Pollo, tal, que son obras, ou de mismo... Terdeu Cotobade, en Ponte Caldelas, en cantidad de sitios, non que se fixeron obras que son un orgullo para todos e non deixan por aí rabos eternos, non? E líos que todos podemos ter na cabeza. Pois aprobaronse no seu momento uns criterios de actuación, lamentablemente intentaron pactarse, pero ao final non foi, pero bueno, creo que están dando un moi bo resultado, Bueno, pois creo que esta é a liña a seguir e creo que nos vai a dar alegrías a todos e a todas, non? Se temos a paciencia de aplicálos con calma e as normas pois igual para todos, porque senón cada sitio era un caso. Un sitio servía que o alcalde ou alcaldesa afirmara que estaban os terreos a disposición, despois non estaban. Despois había que modificar o proxecto, despois non había que modificálo, un auténtico que non lucía nada, máis ben creaba problemas tanto aos veciños como ás propias estradas, que ao final quedaban absolutamente irregulares, mal plantexadas, mal resoltas, non, con problemas de seguranza viaria, con problemas de todo tipo, non? Estas son as decisións estruturais que non teñen, digamos, gran visibilidade, nin son gran noticia, pero que a larga, non? Pois van dando un moi bons resultados como poden ser, bueno, a de Pollo xa está feita con resultados espléndidos, non? E a esta de Tui, pois bueno, agardo que sexa pois tamén un éxito
e que realmente pues quede unha obra pues que na que nos poidamos sentir todos orgullosos e orgullosas bueno, e nada máis. Simplemente quería facer esta reflexión porque normalmente non se fai, nos plenos sempre hai 20 cousas que das que falar ou hai cousa da ti non de actualidade que hai que botar man. Este tipo de actuacións que foi unha preocupación desde hai moitos anos da Diputación, creo que agora están ben enfocadas e creo que debemos alegrarnos por isto. Moitas gracias, señor Mosquera. Pois se non hai máis intervención, someto agora sí a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 2, transferencia ao Concello de Poio, como mencionaba tamén na súa intervención o vicepresidente, de un treito comprendido entre a Estrada Provincial Porto Novo Campelo. Algúnha intervención? Sometemos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Na parte de información en control, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de xullo de 2021. Algúnha observación? Neste caso, solamente eu quería informarlles que estamos por debaixo de 9 días no período medio, pero que o consorcio de bombeiros en este informe sí que superou os datos, os días preceptivos, que como saben vostedes son 30, debido a que hubo cambio de xestión indirecta a xestión directa, pero que xa está subsanado e quería explicarlo porque eu creo que é fundamental que as administracións públicas e o mundo local certamente é un exemplo en cumprir esa lei de estar por debaixo do período medio de pago. Temos que facer ese esforzo, non? Porque isto sexa así. Por lo tanto, queda o pleno enterado. Dar conta das resolucións presidenciais, moitas delas, ademais, foron informadas nas comisións informativas e, se non hai observacións, tamén queda o pleno enterado. E pasamos ao punto 5º e último, rogos e preguntas. Non hai, pois, se non hai rogos e preguntas, pois, levantamos a sesión. Moitas gracias a todas e a todos e espero que este mes de agosto lle servira para colleras para o novo curso político que, sin dúbida, será apasionante. Moitas gracias.